Festival de Tui neste ano 2017 caracterízase por contar con unha programación familiar en que todos poderán atopar eventos acordes ás súas demandas, enfocados aos seus gustos, e como cada ano, ademais da programación propia, colaboramos en festivais e en eventos que tamén son importantes e forman parte importante da nosa programación cultural, como son o Guifén e o Festival Histórico da Memoria Raiana. O Cinema de Verán, que é unha das demandas da sociedade tudense, sobre todo os máis novos, serán 4 películas: Canta, que será o xoves 20 de xulio, Los Pitufos, la aldea escondida, o venres 4 de agosto, Mascotas, venres 11 de agosto e Trolls, o venres 25 de agosto. O Festival de Bandas é un dos festivales máis antigos de bandas despois do de Meaño, e todos os anos convoca moita xente, sobre todo moita xente que ven de fora e se acerca a un sitio tan emblemático como pode ser a Plaza de San Fernando diante da Catedral, e cada ano ven unha banda distinta, son moitas xas que levan pasado por aquí, e tratamos de entreter o público da mellor forma posible. Dar moitas gracias a Besada, ao Concello de Tui, ao seu alcalde, pola invitación que nos fixeron a este 26º Festival de Bandas de Música. Intentaremos ofrecer un repertorio o máis divertido, o máis escoitable posible. Convidar a todos os veciños de Tui, de arredores, xente de fora que lle guste a boa música, que entre a banda de Tui e nós seguramente disfrutarán dun día de música inolvidable. Na Noite Internacional do Miño queremos agradecer ao Concello o apoio que leva dado durante o festival, ven sendo o colofón de todo un ano traballado, dun apoio de toda unha parroquia, e bueno, espero que este ano teña igual o mesmo apoio do público que leva tido todos estes anos, que son 18, e bueno, como ben apuntou, leva moito traballo, e se agradece que a xente apoie este tipo de eventos, sendo unha reunión de tantas culturas, cun folclore bastante atractivo, dende o noso punto de Metendo vista. a zona bella de Tui na época medieval, co seu fallo na máquina do tempo, porque no fondo é unha científica tola que o que fai é traballar nunha máquina do tempo, e avereouse esa máquina e temos a mala sorte de que parece ser que sempre en setembro esta máquina vai estar averiada e vai levar a Tui, a zona bella de Tui, a épocas medievales. Dar as gracias ao Concello por seguir apostando por esta nova idea, que o ano pasado foi un pouco o inicio, esperemos, de moitos anos de Festival Arraiano. Pouco a pouco imos intentando facer cousas novas. A base do festival é un mercado na zona bella de Tui, nas Rúas Bellas. O ano pasado fixemos unha boda medieval, pero este ano, por circunstancias, non se vai poder facer, pero xa está aberta a convocatoria para quen se queira casar con nós en 2018. Seguimos con actividades na Plaza de San Fernando, con espectáculos de gran tamaño, banquete medieval, igual que o ano pasado, e volve, como non, o Survival Zombie, que tivo moitísimo éxito, trouxe moita xente a Tui, é unha parte tamén para nós importante dentro do festival. Dende outubro a novembro e decembro. Serán 10 espectáculos que se desenvolverán no Teatro Municipal, 5 infantís, 5 de adultos. Entre os 10 espectáculos que nos acompañarán neste final de ano, 2 deles estrean en Tui, que para nós é unha cousa moi importante, como Planeta Ardora e Chola It Girl. 8 deles están financiados pola Rede Galega de Teatros Auditorios, e vou só dicir o título e a fecha. Planeta Ardora, o venres 6 de outubro, que é un espectáculo de Moni Creques. Resaca, sábado 7 de outubro, que é teatro contemporáneo. Chola It Girl, teatro contemporáneo. Aire, concerto musical.
Elisa Marcela, Teatro e Comedia, Outono, Novo Circo, Redondo, Teatro para bebés, A nena que quería navegar, Teatro musical, Nacidas libres, Teatro Comedia e o concerto de Nadal, que este ano o Concello volve a apostar pola Orquesta Sinfónica de Tui, que cerrará a nosa programación deste ano. O interés que suscita esta xenda cultural da programación do segundo semestre do Concello de Tui. Sempre o dixen na presentación da xenda cultural deste Concello, é unha xenda cultural ambiciosa, de moitísima calidade. Eu creo que é única o Concello de Tui, no ámbito dos concellos do número de habitantes similares ao noso e das dimensións do noso Concello. Dudo que haya algún exemplo similar no conxunto do país. É unha xenda que, ademais, non só a nivel local ou provincial, sino que ten actos xa consolidados incluso a nivel internacional. Que fan posible esta xenda cultural. Obviamente o Concello a promove, o Concello pois a financia na medida posible, o Departamento de Cultura traballa na súa elaboración, pero que pon de manifesto esta xenda cultural e que hai un movimento cultural e asociativo importante neste Concello, afortunadamente, de moitas persoas que se adican á organización de eventos que despois fan que o noso mapa cultural e os nosos datos culturais nos internacionalicen cada vez, se cabe todavía máis. E, polo tanto, teño que agradecervos a todos os que facedes posible o voso traballo e a vosa dedicación e o voso esforzo de cultura, os traballadores do Teatro Municipal, a Melchor e a Diego, que sempre son os grandes olvidados e son persoas que están facendo un esforzo e un sacrificio importante por manter ese teatro aberto e que se poidan realizar nel pois tantos eventos, como non o incansable, incombustible Miguel Alfalla, que levan sendo dende moitos anos o motor desta programación cultural, concelleira e compañeira María José González, e en definitiva pois a todos canto fan posible que isto sexa unha realidade,